A continuación, explicaremos cómo funciona a aplicación GoPro Quick. A aplicación GoPro Quick, que es disponible tanto para dispositivos móviles como para tablets, permítenos editar dunha maneira moi sinxela un vídeo, tanto por parte nosa dunha actividade que desenvolvamos no noso centro, como por parte do alumnado para entregar algunha actividade. Primeiro de nada instalamos a aplicación GoPro Quick, esta negra que hai aquí abaixo, vale? A antigua é ese logo azul, a nova que podedes instalar actualmente é esa que pon Quick en negro, GoPro Quick. Abrímola e o primeiro que nos di, bueno, neste caso teño modo datos, é un vídeo que xa teño actualmente editado. A aplicación que vemos é unha aplicación como esta, que nos permite conectar directamente coa cámara GoPro. No noso caso, como non temos cámara GoPro, o único que vamos a empregala é para montar un vídeo, como que estades vendo na parte superior. Como facemos para editar o vídeo? Pois o primeiro que temos que facer é engadir as fotos ou vídeos que teñamos que queramos incluir nesta grabación. Para eso, calcámoslle na parte inferior dereita, nese botón azul, para incluir imaxes ou vídeos. Directamente, aquí nos aparecen como diferentes dispositivos. Vídeos que xa están na propia aplicación, que se teñen subidos a aplicación, vídeos que se topan no noso teléfono, vale, con fotos e demais, ou podemos escoller aquí fotos ou vídeos que teñamos subidos, vale? No noso caso, vamos a empregar estes vídeos que temos aquí para usalos. Entonces, o primeiro que facemos é escoller os vídeos que queiramos na orden que queiramos. Por lo tanto, isto é un vídeo que estou montando para a biblioteca do meu centro. Para seleccionar, presionamos un tempiño e seleccionamos primeira vídeo escollido, segundo, terceiro, cuarto, quinto e sexto, vale? Na orden que queiramos. Unha vez escollido todos estes vídeos, ou fotos, poderíamos incluir tamén, o que vamos a facer é ir ao segundo botón de abaixo, no que aparece unha claqueta cun signo máis. O que fai é que nos permite editar directamente o vídeo para escoller como queremos esa montaxe. Directamente, cando reproducimos o vídeo, vemos unha música e os diferentes clips de vídeo reproducidos unha a continuación do outro. Vale? Como facemos para editar estes clips de vídeo, vale? Antes de editalos vamos ver a tipoloxía que vemos de principio, tanto de transicións como de títulos. O segundo botón de abaixo significa que é o transicións, vale? Entonces, este botón de transición nos permite con diferentes transicións e sonidos escoitar e ver o vídeo que teñamos. Vedes que cada un as letras empregas diferentes, as transicións entre vídeos son diferentes. Entón, o primeiro que temos que escoller é o tipo de transición que vamos a querer. Cada un, cando probades, ten unha música seleccionada. Esa música podemos cambiarla a posteriori. A propia aplicación tamén nos permite, no apartado inicial, unhas opcións como de pago. Estas non poderíamos empregalas se non temos a aplicación de pago correspondente. Pero nos permite moitas outras que son moi sinxelas de empregar. O seguinte botón, antes da edición, que é o primeiro, é o da música. Directamente, o propio Quick trae unha serie de cancións para empregar nos seus vídeos. Entonces nos podemos ir por diferentes temáticas, ir buscando a música que nos interese, das que trae, vale? Ir escoitando, que vais adapte o vídeo que estamos grabando, vale? Incluso se lle damos a máis, podedes incluso cargar a vosa música para usala vos ou non poñer música, vale? Sería o último botón. E tamén podemos traballar cos nosos ordenadores. Vedes que tamén ten 4 principios de pago. Vou seleccionar esa música e vamos ir ao botón inicial de edición, vale? No botón inicial de edición vedes na parte inferior os diferentes clips de vídeo que se foron montando, que seleccionei previamente. Entonces, nós directamente o que podemos en un primeiro momento poñer un texto, vale? Entonces, para editar o texto, escálcase no lápiz que aparece aí
e no apartado de texto calcámoslle e escribimos o texto que queiramos. Vou apuntar, biblioteca, Ies García Barba. Entonces, directamente ese é o texto que se vai a mostrar. Tamén, no botón da continuación nos permite marcar a duración. Se queremos que sexa unha duración curta, que dure pouco tempo o texto mostrado en pantalla, unha duración normal, unha duración longa. En función do tempo que escollamos, ese archivo de texto vai aparecer máis tempo ou menos en pantalla. Se nos queremos directamente aquí nos botóns, nos puntiños, nos permite duplicar este texto. Entón, duplicar este texto nos permite que temos dous clips de texto, por se queremos empregalos para outra cousa. Como facemos para mover un clip onde non queramos? Por exemplo, empezou Biblioteca Ies García Barbón, este clip o queremos trasladar a esta parte para indicar, por exemplo, xogos. Entón, damos outra vez al texto, editamos o texto, xogos, biblioteca. E ese texto aparecería directamente aquí. Se en algún momento queremos eliminar algún dos clips, aquí en eliminar de edición tamén poderíamos. Ou directamente pinchando no clip e arrastrando a papeleira de liso, tamén nos permite borrar ese clip de texto. Como editamos os archivos de vídeo? Para os archivos de vídeo, igual que antes, tamén os podemos, mantendo pulsado, desplazalos e cambialos de posición ou editalos directamente. Para editar, vedes que aquí na parte inferior aparecen como diferentes elementos. Vamos ir vendo cada un deles para que sirve. O primeiro que vamos a ver é o de etiquetas highlights. Isto que nos permite ir marcando extractos do vídeo que nos parecen importantes a hora de que marquen, como por así decirlo, uns puntos concretos. Para que nos sirven as etiquetas highlights? Cando vamos a recortar, aquí, se vos fixades en auto, detecta el cal é o seu highlight. En destacado, pois tamén fai el unha escolla, pero en manual o que nos permite recortar seleccionando o inicio e o final correspondente para nos recortar. Fixadevos que en auto nos recorta el o que quere. Entón, se vos queredes coller directamente o clip de vídeo que tedes, tedes que ir en manual e se queredes recortalo en manual e darlle OK. Isto para cada un dos vídeos que usemos. Se queremos tamén encuadrar o vídeo, porque se vos fixades aí a mesa está un pouco inclinada, poderíamos adaptalo e xiralo un pouquiño para reaxustalo. Tamén nos permite rotalo, neste caso, como vídeo horizontal, pois nada, e facer simétricos. Ou encaixar noutro formato diferente, neste caso 16:9, que é o formato de vídeo por defecto. O seguinte que nos permite é facer un filtro para o vídeo, axustando as cores do propio vídeo, tipo filtro de Instagram, que trae multitude de filtros que podes probar. Non é necesario aplicarnos moitas veces o filtro, xa que as propias cámaras dos móviles empregan filtros adecuados. O seguinte, o botón de velocidade é unha opción de pago para reproducir a máis velocidade do normal o vídeo, polo tanto non o poderemos empregar se non temos a opción de suscripción de pago. A opción de volumen nos permite ter o vídeo silenciado e únicamente escoitar a música. En mezcla escoitaríamos o volumen do vídeo e da música. E en potencia escoitaríamos moito, case solo únicamente o volumen do vídeo. Tamén podemos incluir un texto. Entonces, neste texto, emprego ordenadores, por exemplo, aparece este texto xunto co vídeo. E aquí podemos indicar que apareza a pantalla completa, que sería esa T mayúscula, ou esta T coa T minúscula aparece en pequeniño, en función de como queiramos empregalo. Vedes que aí arriba aparece un AA que nos indica que hai un texto. E por último, en axustes, nos permite axustar exposición, contraste, temperatura, sombras, luces e demais no noso vídeo. Así teríamos que ir editando cada un deles, sobre todo o tema de recortar para que non o faga de maneira automática, senón de maneira manual, axustando o principio e o final, e así con todos.
Unha vez que teñamos todos xa recortados e demais, o que podemos é previsualizalo. Para eso vamos ao principio, dende atrás, ao principio. Aparece xunto coa música sonando, vedes aí o texto que pusemos na parte inferior. E tamén podemos traballar cos nosos ordenadores. Vedes as transicións que son características deste tema que escollí. Estes vídeos que non os recortamos, non aparecen. Vedes o texto que pusemos ao principio. E ao final. Vale. Ao final aparece o logo de GoPro, vale? Entonces, se nós non queremos que aparece este logo, accedendo xa no botón de editar, ao final podemos darlle a desactivar. Por lo tanto, neste caso estamos utilizando a aplicación Quick de GoPro, pero non aparecería o logo de GoPro ao final. Estaría directamente aí, vale? Pinchando en blanco. Ben, vimos tanto o primeiro botón que é o de edición, o segundo que é o de escoller temas, de parte inferior, o terceiro que é o de música. Vamos co cuarto. O cuarto que nos suxire é a duración do noso vídeo, vale? A duración do noso vídeo, vedes que aí aparecen 2 clips de música, que sería como onde máis ou menos marca un final da música. Vedes que nos marca 30 segundos, que son os vídeos que temos incluídos, e aquí sería a duración máxima, que serían pegando pues, todos os cortes de vídeo concretos, vale? Que tamén podemos traballar tamén nos recomenda que para vídeos en Instagram que a duración será moito máis corta, ¿vale? Entonces aquí directamente podríamos editar a duración correspondente. Tamén nos permite editar a apariencia do vídeo, ¿vale? Se queremos que sea un vídeo en formato cuadrado, en formato 16:9 ou en 4 tercios, incluso en vertical, pero un vídeo en vertical é desaconsellable, únicamente este vídeo en vertical, xa que está capturando a pantalla do móvil, pero para outros vídeos que usemos no día a día non é recomendable usar vídeos en vertical, ¿vale? Unha vez que teñades todo feito, vale? O que temos que dar é guardar o proxecto. Damos a guardar e gardouse a miña edición, vale? Entonces, aquí tedes a miña edición guardada. Neste momento eu entrei na edición e podo seguir editando, vale? É dicir, esta edición non acabou, dura 40 segundos e podo seguir editando. Como fago para, se xa teño totalmente lista, totalmente editada? Para compartir, o único que tedes que darlle é no segundo botón de aquí de arriba, o que aparece unha flechiña cara arriba, calcamos nese botón e nos permite dúas cousas, guardar no noso propio dispositivo ou compartir en redes sociais, vale? En función de onde seleccionedes, podes facer unha cousa ou outra. Se o guardo no propio dispositivo, vai tardar un pouquiño que vai estar comprimindo e xuntando os vídeos correspondentes. Pois unha vez que teñamos o vídeo editado, vamos ter no noso dispositivo, podemos descargalo, subilo a YouTube, subilo nas nosas redes sociais ou demais. Neste caso xa está, entón seguido aquí a compartir. Podería compartir este vídeo xa editado que eu teño no meu dispositivo, no meu móvil, neste caso, en Instagram, en Facebook ou en YouTube ou en calquera outra rede social, vale? Que vedes aí.